Bueno, pues vamos a probar aquí xuntos estes fantásticos fallós de Patricia Cela. Vamos a empezar, por exemplo, polo da ronqueta, ¿no? Abrímolo. Vemos que ven aquí nesta caixiña. Moi ben, ven todo tapadiño. Ten esta rosca para regular. Despois para mover a lámina, non? Eu supoño, non os probei ainda, pero que as variacións teñen que ser eso, ainda que sean mínimas, va a flutuar moito o que é a altura do sonido, non? Ou eso é a miña experiencia cos fallos sintéticos en xeral, non? O bon dos sintéticos é que podes controlar moi ben a apertura da lámina, non? Vamos a probar no caso da ronqueta, que eu sempre empregaba cana en cuestión de timbre. Vamos a ir vendo a ver que pasa, se vos parece. Vale, de entrada vou a intentar facer que pase un poquinho máis de aire, ¿sí? Para que non retiña tanto. Se non aí xa me pararía. Un pelín. As cousas hai que ir con extremo cuidado sempre para non pasarse. Vale, aí pararía, entón vou a intentar mover un poquinho máis. Ben, vamos a ver como estaría se estaríamos cerca da afinación. Vale, sabedes que eu tiño tapado sempre o que é a campana para evitar que sonen esas notas que non desexamos ao inicio, non? Eu sempre emprego un afinador de sonido. Porque parece máis fiable que o outro, non? Que está. Vedes que ainda se modifica demasiado, é normal, está acostumbrándose a lámina a este paso do meu aire. Vou abrir un pelín máis porque está un poquinho alto de afinación. Vedes que non abrí nada e xa me pasei completamente, Moitísimo, vedes? É increíble, Isto falaba con Patricia, que quizás o máis complicado non regular ben a afinación. Ahora, paseime de agudo, pero bueno, vamos quitar un poquinho. Xa un poquinho máis de abertura de aire. Ten un timbre bastante oscuriño, é agradable. Abrir un poquinho a lámina para que pase un poquinho máis de aire. Vale, teño que conseguir que non se abra máis lámina, porque senón vai baixar a afinación, pero que sí teña un poquinho máis de abertura para deixar pasar o aire mellor. Vale, vou probar na gaita. Vale, xa estou coa gaita. A verdade é que me está sorprendendo gratamente, Dá bastante marxen para as dinámicas. Sin variar. Vichedes que forcei bastante,
verdad que es igual. Moi ben, a verdade é que é moi guai. Vou probar o do ronco. Vale, non vos estou facendo trampas, estou a caída, prometo, chegaron hora a mañá. É o tempo que teño ahora pola tarde. Son ahora mismo ás 4:20, que teño clases 4:30. Mirad, acabo de quitar o de Damaso, que é o que teño posto. Vou abrir a caixiña e ver como vai este, vale? Vai estar un pelín alto, vou ter que facer o mismo que fixen antes, abrir un poquinho a lámina, que se acostumbre ao paso do meu ar, pero xa sabedes que eu non quero ter máis lámina en funcionamento, senón varía moito a afinación, senón, eso, a mesma cantidad de lámina, pero un poquinho máis de apertura. Aí debe estar cerca do fan, a ver. Vale, un pelín alto. Vamos a intentar abrir un pouco sin pasarme. Seguro que me vou pasar, pero vou intentar. Vedes, teño que ter moi quitado, entonces vou intentar ter marxe. Non debería facer isto ca boca porque vai que condensación, pero bueno, para probar está demais. Vedes, ahora xa teño marxen para cerrar un pouquiño, que estaba un pouquiño alto e así consiguen baixalo. Vale, vou a probar ahora ca gaita, vale? Vale, xa estou ca gaita. Pensade que sale hacia atrás, por eso sempre poño un pouquinho máis de volumen no ronco grave. Aí vale. O que máis me sorprende é o rango dinámico que dá, vale? Ahora vou a poñer os dous, a ver que pasa. O empaste é moi bom. Incluso forcei ao tope, Empastan realmente ben, penso que son do mesmo funcionamento. Vale, acabo de probalos, prometo. Vou intentar subir o vídeo para que vexades que vai sobre a hora. Voume quedar con ele xa para tocar. Genial, Patricia. Guai, guai, guai.